Átate, Sultán, que están aí os da Verde Mérita. Amigos da Verde Mérita, comen uns collóns. E o can acaba de falar. Sí, é un vicio que ten. Eso é máis fumar ducados. Mira, atende pa aquí. Ves estes 2 relós que teñen a mesma hora? Non fallan, porque os puxen pola voz de Galicia. Pois ben, vas a flipar agora. Non, flipando xa estou, o can acaba de falar. Confía en mí, Sultán. A última vez que confiei en ti, fomos á veterinaria e volvín cos collóns nunha bolsa. Como comprenderás, non estou moi confiante. E non lle falta razón. Agora configuro o mango a distancia. O can sabe falar, non sabe conducir. Sí, pero está sin carré. Teño que manejalo desde aquí. Primeiro damoslle pa atrás. Non será peligroso o experimento? Se fora peligroso non facía que un sultán que lle quera como a un fillo. Mandaba a meu cuñado, coño. Grava, hostia, opa que estás. Tes unha condución algo errática. Non irías á taberna antes de vir. Foi para templar os nervios. Funcionouche. Terme que conseguir unhas fundas destas para pintar. Imposible. Estas son unhas fundas de laboratorio especiales. Mandan máis da Alemania. Son hidrífugas, ignífugas e teñen espermicida. Para que nos fan falta espermicida no laboratorio? Non todo vai ser investigar, coño. A tío das rodas debe ter moito cariño. As que me arma, fulano. É todo porque me colei no jaliñeiro e lle matei unha jaliña. E hasta non era das puñedoras. Pero que pasa, Martiño Maflais? O que ten cu ten medo, Achígate pa aquí, coño. Que dis de medo? A mí sobrame collóns que eu cajo no instituto. Eso vai moita xente. Si, pero eu fago ca porta aberta. Carallo. Pero apartade dai, trosmas. Incluso sobrándome collóns, creo que desde ali é mellor plano. Pasa pa aquí, Martiño. Ai, que os arrollo. Bueno, así aprenderá a respetar a culloada allea. Ala, xusto o que necesitaba, máis calor genital. Non miña quente ou xa nin nada. Ai, sí, funcionou o experimento. Sí, eu xa contaba de morrerosa hasta non pusera nada pa mañán e vai a funcionar. Ai, quen contaba, que hora é? E ademais ainda é 1:20, ainda me dá tempo a chegar a 2x1 do relax. Ai, a vida é maravillosa. Hostia, e miño coche cardoso casi nos chapou de Dios mío. Pero pasou unha vida por diante. En toda a vida que me pasou ni un triste polvo. Que porquería, Dios mío. Miña, Martiño, que vamos pedir algo de comer para celebralo. Pero como vas pedir ahora algo de comer? Se pide dúas e dúas de pulpo e que vayan traendo churrasco. Sí, churrasco escachar, é barrantes, moito barrantes. Pa onde lo calimocho? Ai, a vida é maravillosa, Martiño, que saleu no seu experimento. Ai, viño o coche por aquí e de repente viña pa lá e bum, desapareceu. Que maravilla, que maravilla, que maravilla, que maravilla. Que darlle a meter a filla. Ai, vou anotar aquí, pero, hostia, eu non entendo nada. Vale, e despois de postre, tartalada e tarta de queixo, vale. Pero, é que non entendo, pero onde vai o coche? Doc, eu estou máis confundido con gallego no restaurante vegano. Vamos a ver, tiñamos un coche de puta madre e un can que falaba. E agora non temos nada. Sí, pero eso que importa é a ciencia. O que importa é o que faz, non o que tes. Ti podes ter os collóns cheos hasta arriba. Eso non importa, o que importa é o que faz con eles, entendes? Onde yo botar fora? Ai, a porta que ven aí. Caraño, Sultán, vaya derrapaje. Normal que te así, carné. Non me mires así, que do experimento eres ti sabrás o que pasa. Eu agora xa non me asusto de nada. Con tal de non volver cos collóns na man, eu xa estou tranquilo. Dios, que xiadaza, onde iría? Con todo ese xeo só pude ir ao sitio. A Lalín. Caraño, deches pa atrás. Con esa non contabas, Vai-te arrimando tío ao coche, que eu quedo así aquí un pouco máis pa atrás. Por aquel de facer un plano cenital, non sabes? Ademais ti estar máis vello, ter menos que perder. Aí non che falta razón. Acércome paseniño. Vamos a ver. Ai! Que ten, Doc? Está envenenado! Está che calambre, que ten? Que está frío, coño. Home, xeo, Doc, non me jodas. Ai, Sultán, coño. Hasta me mareei todo, que viaxe máis malo. Non me destes unha biodramina, ni unha copa de caña, cousas así que axudan a quitar o mareo. Hai que ser persona, hombre. Mira, Sultán, vai pa dentro. Vou pa dentro, pero se me podes levar na cadela da veciña. Non te acabas de dar cuenta do que acaba de pasar. Acabamos de revolucionar a ciencia, vamos cambiar o universo para siempre. Mira, ves este reloj? Véndocho. O de diante foi pa atrás, o de atrás foi pa diante, o de arriba foi pa baixo. Polo recurso cuántico de Cambes acabamos de conseguir que un reloj que puña 22 só puña 21. Sabes que eso tamén non consigues no menú. Ten pa dalle pa atrás. Pero que dis, Martiño? Fíjate pa aquí, ves darlle esta palanca, aparecen estes números. E ora iluminas isto, que non fai nada, pero creo que quedaba chulo. Aquí puñemos o tempo de destino, aquí puñemos o tempo presente. E aquí non sei que puñemos, que non sei tanto inglés. Que fun
estiveron aprobando porque lle facía a pelota á profesora. E bueno, safarse fei, pero ahora non teño puta idea. Podemos ir onde queiramos, o día da independencia de Estados Unidos ou o día que naceu Jesucristo, a ver como o fillo do Señor caga por el. Temos na nosa man evitar moito sufrimiento e facer da terra un lugar mellor. E por iso vamos a ir ao 5 de novembro de 1955, o día que no patio do colegio caín nun charco e me puxeron unha roupa bella que quedara ali olvidada. Despois chamábamos por diosero, hijos de puta. Dios, que malos son os rapaces. Verdad? E non era o mellor, por exemplo, ir á Alemania nazi. E axudarlle a Hitler a ganar, verdad? Tamén o pensei eu. Ata aquí outra loucada do braxe da Telegaita. Decirvos tamén que do 3 ao 6 de abril terá lugar en Carballo a sexta edición do Carballo Interplay, un festival de contidos digitais que vai estar moi guai, que vai a ter un montón de actividades moi chulas, como a grabación do podcast Jirafas, que está de putísima madre, botadelle un ollo que mola moitísimo, eso xa é recomendación persoal. E ademais de un montón de cousas guais e dun montón de xente estupenda, colouselles un indeseable. Este indeseable vai estar falando no encontro de creadores galegos en internet, pois un pouquiño de como se fai a Telegaita, dos problemas que hai, ou do que me preguntedes por ali. E iso, que vou estar o venres ás 11:30, creo que só pode ir xente dos institutos, así que sinto que non poida ir máis xente, pero bueno, esa hora tampouco había moita máis xente que poidera ir. Solo para avisarvos que se estades nun instituto e vos dixeron que ides ir o venres pola mañán a Carballo, a un festival, a ver unha actividade, que non faltedes para ir a fumar no muiño ou detrás do pabillón, que ides ver ao da Telegaita e podedesme preguntar algo. E aproveitando que estou por Carballo, pois quedareime pola tarde por ali polo festival, así que se vedes a un subnormal, pode que sea eu, ou pode que non. Esa será a dúda, esa é a maxia da Telegaita. A non ser que tiña a Petrina aberta. Se vai que a Petrina aberta, probablemente son eu. E deixademe comentarios por aquí, que xa sabedes que vos leo sempre, e se me cadra de estar no ordenador, contesto al momento. E se non, bueno, pero que sepades que ler, leos todos. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like e suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.